a todas, especialmente a los rapaces que nos vengan a visitar, a ver si estamos a altura lo que deberían de ver aquí en un Parlamento, que no se vayan para casa decepcionados. Los grupos de este debate orzamentario reiteraron a esperanza de que el Partido Popular aprobara alguna de las enmiendas que presentaban. Eu xa me voy a conformar con menos. Eu me conformo con que se dé un debate sincero, honesto, que se faga un análisis de la situación actual, de evolución anterior dos sectores primarios, do noso rural, e que se diga honestamente si este é o camiño que debemos de seguir. En caso contrario, que se explique dende o partido do goberno que é o que se ten pensado mudar, cales son as líneas estratégicas destes orzamentos para mudar esta situación. Confórmome sinceramente con eso. Dentro deste contexto, quero dicir que si alguén externo ao noso país, dende fora, fai un análise da utilización dos fondos europeos dos últimos 25 anos dende a entrada na Unión Europea, teria que concluir que os millóns e millóns de euros que entraron neste país foron precisamente para o contrario que se decía que entraban, foron para desmantelar os nosos sectores primarios e o noso rural. Sinceramente, nos creen, os datos están aí, non? Esta evolución dos últimos 25 anos fai que teñamos un rural e uns sectores primarios moito máis debilitados. Non nos parece casualidade. Tamén queremos facer mención dos datos da última legislatura do goberno do Partido Popular, do señor Feijó, de 2009 a 2012, que tamén, ao noso entender, amosan o fracaso destas políticas. Máis de 3.500 explotacións abandonadas, menos terra para producir alimentos, a superficie agraria útil baixando, xa dende un nivel terceiro mundista a casi 10 puntos da media do Estado español e a 12 puntos da media europea, e non marcando ningún punto de inflexión nestes últimos 3 anos. As rendas dos agricultores caen, suben todos os insumos, pesticidas, plástico, gasóleo, etc. Os precios que perciben polos seus alimentos non suben, todo o contrario, pero non hai ningún atisbo de esperanza, ningún atisbo de mudanza na situación dentro da comercialización destes produtos, ningún atisbo. Non hai en marcha ninguna política seria para que os agricultores e os mariñeiros poidan vender en condicións de unha certa igualdade, en condicións que lle signifiquen percibir un precio digno para os seus produtos. Con esta realidade, con un envellecemento dramático da nosa población, con despoboamento do rural, máis de 1.500 núcleos de poboación, pareiros, abandonados, pechando oficinas de correos, pechando oficinas de caixas de aforros, resulta que o Partido Popular, según as súas palabras, presentou os orzamentos continuistas. Por pura lógica, temos que deducir que queren continuar no abandono das explotacións, que queren continuar na desertización do rural, que queren continuar perdendo terra para a producción de alimentos e que, en cambio, queren tirar pola mega minería a céu aberto, polos cultivos de crecemento rápido para a biomasa, etc. Por tanto, se non está satisfeito destes datos que eu lle dixen, deberían de explicar cales son as mudanzas que están nestes orzamentos para revertir esta situación. Nos presentamos unhas enmendas que modestamente tentan expoñer outro modelo posible para o rural e para o mar. AGE cree que o rural e os sectores primarios son unha oportunidade nestes tempos de crise e de desemprego. Polo tanto, é importante analizar cales son os cambios a introducir para poder facer destes sectores un nicho de creación de emprego e de xeneración de riqueza, garantizando rendas dignas. Creemos que o Partido Popular non fai este análise, porque segue profundizando nas mesmas políticas. En medio rural, existen, ao noso modo de ver, tres asuntos estructurais sen resolver. Non me vou a repetir. Dende que hai democracia neste país está sin resolver.
a ordenación do territorio, que non é competencia única exclusiva desta consellería, pero que sí que debía de ser activamente defensora desta consellería de que neste país houbera unha ordenación do territorio seria. E decimos máis, creemos que está preparando unha lei de mobilidade de terras agrarias. E decimos que non se pode aprobar unha lei de ordenación do territorio, unha lei de ordenación de usos do solo, sen o consenso mayoritario de todas as forzas políticas e forzas sociais. En ningún país europeo serio se aproban estas leyes para que cando cambie de goberno se cambien as leyes. Hai que buscar un consenso, hai que facer políticas serias neste terreno. E vemos que non, que se sigue ca frivolidade, ca as ocurrencias neste aspecto. Creemos tamén que se leva desmantelado o sistema de investigación e transferencia de coñecemento, que é un pilar básico para desenvolver unha agricultura e unha pesca potente. Parece ser que nos países máis desenvolvidos que teñan estes medios de investigación e transferencia de coñecemento fano por vicio, debe de ser porque lle sobran os cartos. Pois eu creo que en Francia, na Bretaña francesa, cando hai un potentísimo sistema de asesoramento aos agricultores, eu creo que o fan porque é rentable. O fan porque é rentable. Aquí se está desmantelando a investigación e a transferencia do coñecemento. Se están desmantelando as extensións agrarias, as oficinas de extensión agrarias, se están desmantelando os centros de investigación. Xa nos explicarán tamén que é o que está pasando no centro de Mabegondo, que se van a metade dos investigadores aburridos de que non se lles deixe traballar, aburridos de que non haixa ningún interés por parte deste goberno de desenvolver políticas ambiciosas de investigación. Tampouco está resolto neste país a comercialización dos produtos. Non temos ningún modelo para a comercialización dos produtos. Non se conseguiu durante os gobernos do Partido Popular ningún modelo viable para a comercialización xusta dos produtos agrogandeiros, agroforestais. Tampouco na pasada legislatura hai un balance positivo. Alimentos lácteos é a prova fidedigna do fracaso destas políticas. Consideramos que é posible aplicar outras políticas, porque consideramos que o rural pode ser un auténtico criador de emprego que actúe de tampón esta situación de crise con case 300.000 galegos e galegas no paro. Se a xente mozo hoxendía quere incorporarse con éxito a estos sectores, ten problemas que a administración non é capaz de resolverles. O fracaso dos gobernos populares na política de ordenación do territorio fai que tanto o aumento da base territorial de explotacións en funcionamento como a obtención de terras por mozos e mozas estese moi dificultado. É dicir, que a xente que queira incorporarse á actividade agraria ten un complicado acceso á terra. O Partido Popular diminúe as partidas adicadas á mobilización de terras improductivas. Potencia a plantación de especies forestais frente á produción dos alimentos. Nos aumentamos partidas que signifiquen unha maior movilización de terras improductivas en montes, veciñais, mancomún, etc. É evidente que tamén facilitar o acceso á terra necesitará de medidas noutras consellerías. Nos circuitos comerciales tamén apostamos pola potenciación dos circuitos cortos de comercialización, os novos xeitos de comercio xusto que están a xurdir principalmente en vilas e cidades, como son as cooperativas de consumo responsable, consumo consciente, e potenciar tamén os mercados locais, que son un tipo de mercados moito máis xustos para o tipo de explotación que hai neste país. Unha vez máis, para conseguir camiñar hacia outro modelo de comercialización máis xusto, sustentable, que remunere os produtores cun precio xusto para os seus produtos que lle servan para vivir, dos precios percibidos e non das subvencións nin das esmolas, habería que tomar medidas tamén noutras consellerías que reduzan os privilexios e as facilidades dadas ás grandes superficies para instaurar, de feito, un monopolio no mercado da alimentación. Dotamos de 3 millóns de euros as iniciativas de circuitos curtos, comercialización, cooperativas, etc. En asesoramento técnico e investigación facemos unha aposta ambiciosa. É fundamental contar con un sistema de investigación e transferencia de conhecimentos eficaz. Por lo tanto, propoñemos para un plan de apoio
técnico, de asesoramiento técnico, 7 millóns de euros tamén enfocado á incorporación de novos activos. Frente ao desmantelamento destas estruturas que está facendo o Partido Popular, nos apostamos pola potenciación dun servicio público de extensión agraria. Os centros de capacitación, os centros de investigación deberían de ser hoxe os auténticos viveiros de empresas do rural, donde existise personal con coñecementos agronómicos, forestais, de marketing, etc., que sirvan de apoio para as novas iniciativas que xurdan, para aproveitar tamén o coñecemento da xuventude, da mocidade galega que está a estudar nas universidades e que ten que emigrar e producir para outros países, cando debería de estar dando o mellor de sí neste país, cando hai moito traballo que facer aquí. En cambio, nos pechamos esas portas. Se está convertindo a Consellería de Medio Rural nunha simple xestoría dos fondos europeos para repartir os cartos. E non é eso. Non é eso. A Consellería de Medio Rural ten que aproveitar o principal activo que ten, que é o seu personal, as súas instalacións para facer política agraria. Tamén aumentamos as partidas para capacitación agraria e formación profesional. Neste momento, máis necesarias que nunca, que se reducen por parte do Partido Popular. Tamén aumentamos as partidas para a realización de ensaios agronómicos, prioritariamente en castes e razas autóctonas. Tamén creamos unha partida para as axudas ao circulante, para a incorporación nos activos no rural. Creemos que é moi necesario, e que actualmente non existen este tipo de axudas, que se subvencione tamén os gastos de circulante cando algún home ou muller queira iniciar unha actividade para garantizar a supervivencia nos primeiros momentos, nos primeiros anos. Dentro deste desmantelamento, o Partido Popular quere afondar tamén na destrución das poucas estruturas que vertebran este país. E nos parece unha auténtica canallada que para todas as organizacións agrarias se adiquen 100.000 euros, pouco máis de 30.000 euros para cada organización agraria. Na memoria, na propia memoria da Consellería, se di que estes sindicatos reciben subvencións porque axudan a vertebrar o país. Pois que barato sae vertebrar este país. Usted, señora Consellería, sabe a labor que están realizando estes sindicatos. Sabe que está facendo o traballo que debería de facer a Administración. E vostedes fan na práctica con estes 100.000 euros un exercicio de humillación a estas organizacións. Por iso pedimos que polo menos se manteña o nivel de subvencións do ano anterior. Quen vai a facer? Quen vai a tramitar as subvencións? Quen vai a informar das novidades legislativas se non son os sindicatos? Cando están pechando oficinas de caixas de aforros que tramitaban un 50% das axudas PAC, que non vai facer neste país, se ainda encima queren darlle a puntilla ao sindicato? Tamén facemos constar a nosa opción de utilizar, de reducir a extinción como base da loita contra os incendios e facer en troques unha aposta polos sistemas que poden supoñer prevención e que casualmente redúcense nestes orzamentos. Propoñemos aumentar sistemas de producción gandeiro en extensivo, axudas a razas autóctonas, axudas a traballos silvícolas, aumentamos as axudas a caducifolias e frondosas frente ás especies máis pirófitas, e tamén aumentamos a partida de traballos silvopastoriz, que son medidas que van a facer reducir o montante do gasto para extinción aumentando a prevención. Propoñemos tamén para as asociacións de defensa fitosanitaria, que desaparecen destes orzamentos, propoñemos aumentar o plan apícola galego, propoñemos 1 millón de euros para a mellora dos regadíos da Limia, propoñemos tamén 1 millón de euros de incremento no fomento do asociacionismo agrario, fundamental. Propoñemos tamén un plan de fomento da fruticultura galega, un sector con gran futuro, con gran potencialidade neste país. Propoñemos tamén aumentar un gasto do funcionamento dos consellos reguladores. No mar apostamos pola pesca costeira e artesanal, rebaixando a política en acuicultura, pola recuperación de novas zonas marisqueiras, cun programa de emprego para elo, e por reforzar os programas de desenvolvemento sustentable da costa, dándolle unhos ingresos mínimamente dignos.
e a rebaixa nas políticas de potenciación da agricultura e nas obras nos portos deportivos. Dotamos partidas para o plan de pensións das mariscadoras e para axudas directas a mariscadoras e marisqueo a flote. Opoñémonos radicalmente á privatización do salvamento marítimo, porque coa vida das persoas non se debe, a vida das persoas non se debe misturar co negocio. Pedimos, en definitiva, que se muden as políticas 180 grados para non seguir afondando no fracaso que supuxeron as políticas do Partido Popular. Moitas gracias.